Ola, eu son Lara. Despois desta alarma pola COVID, hai moitas cousas que debemos de repensar, como por exemplo a dieta. Durante o confinamento, houve xente que comeu demais e abusou de alimentos pouco saudables, especialmente dos doces. Isto provocou o aumento de peso en moitos casos, xa que tampouco se podía sair á rúa a facer deporte. Vou explicarvos como levar a cabo un confinamento máis saudable no que a dieta se refere, baseándonos principalmente en produtos locais. A nosa alimentación é moi importante, xa que implica conseguir un estado nutricional adecuado para cada unha das fases da vida. Para isto, convén facer un plan de comidas para a semana e así incorporar alimentos saudables á dieta habitual. Para isto, recoméndase seguir as seguintes pautas. Facer polo menos 4 ou 5 comidas ao día con horarios regular. Comer lentamente, mastigar ben a comida e sentarse sempre para comer. Usar métodos sinxelos para cociñar os alimentos, cocidos, fervidos, ao vapor, etc. Cociñar con pouca grasa e pouco sal. Manter un estado adecuado de hidratación a través do abundante consumo de caldos, augas, infusións, etc. Moderar o consumo de carnes graxas, embutidos, pastelería, azucres e bebidas azucradas. Consumir moderadamente o alcohol, evitando as bebidas de alta graduación. Para perder ou manter peso, a cantidad de calorías que necesitarás día a día dependerá da túa idade, peso, metabolismo, tanto se és home como muller, de canta actividade física fagas e de outros factores. Por exemplo, unha muller de 68 kg que quema moitas calorías realizando unha actividade física moi intensa como correr rápido varias veces por semana necesitará máis calorías que unha muller do mesmo tamaño que só camiña unha vez por semana. Existen moitas teorías de nutrición, pois é unha disciplina da que se averiguan cousas constantemente, xa que facer un estudo sobre mostras humanas é complexo. Cada persoa ten as súas características fisiolóxicas e hábitos. Do que máis se fala na actualidade é da necesidade de eliminar azucres e hidratos de carbono refinados, pois o noso corpo absorbe rapidamente e convertese en graxas que producen colesterol e triglicéridos. Hai estudos que demostran que nas poboacións onde os hidratos de carbono representan máis das 3/4 partes da dieta, a mortalidade é 28% superior que no resto. O ideal sería almorzar iogur, zumo de laranxa, torradas de pan integral con queixo de untar e xamón serrano combinado con aguacate ou outra froita. O almorzo é a comida máis importante porque nos dá a enerxía que precisamos para todo o día. Logo, a media mañá poderíamos tomar unha laranxa ou outro cítrico. Para xantar, comeríamos carne, vermella ou branca. A branca pode consumirse 3 veces por semana, pero a vermella de 4 a 5. Tamén pasto ou ovos, combinados con ensalada ou verdura. Para merendar, podemos tomar un iogur acompañado dunha froita ou dun froito seco como as améndoas ou as noces. Finalmente, para cear, debemos tomar algo lixeiro, xa que de noite non imos gastar tantas enerxías como durante o día. Podemos combinar unha tortilla francesa con ovo, bonito ou outros alimentos lixeiros como a ensalada. Sempre debemos evitar as comidas fritas, en todo caso utilizar aceite de oliva. En resumo, pensa que o benestar do teu corpo vai condicionar o benestar da tua mente. Se queres estar feliz, é importante que leves unha dieta saudable e que practiques día a día unha actividade física moderada. Ademais, cociñar pode ser unha actividade moi divertida que facer en equipo, así que, por que non aproveitas o tempo e te convertes no chef ou na chef da tua casa?